A música e o baile tradicional volverán encher as rúas da Pobra este venres co 13º encontro de música e baile tradicional, unha cita xa consolidada no calendario cultural da vila. A Praza do Cantón da Leña acollerá o vindeiro 11 de xullo a partir das 9 da noite unha nova edición deste encontro organizado pola Asociación Cultural Xiada co apoio do Concello. Para nós é unha enorme satisfacción presentar unha nova edición dun encontro que ao longo de 13 edicións se foi consolidando como unha cita importante para a nosa vila e para todas aquelas persoas que aman e traballan pola música e o baile tradicional. Cando iniciamos este proxecto, fixémolo con un obxectivo moi claro: crear un espazo de encontro entre agrupacións de distintos lugares, compartir experiencias e contribuir á conservación e difusión do noso patrimonio cultural. Nesta ocasión participará a Parranda da Aldea, chegada dende a Illa da Palma, en Gran Canaria, a agrupación BMT Suevia de Porto do Son e o grupo anfitrión, Xiada, encargada de recibir as formacións convidadas. Nesta edición reuniremos sobre o escenario preto de 100 artistas. Temos a honra de contar coa Parranda da Aldea de San Nicolás, chegada dende a aldea de San Nicolás, en Gran Canaria, coa banda municipal BMT Suevia de Porto do Son, que compartirán escenario con nós, coa Asociación Cultural Xiada, nunha xornada que estamos seguros será unha auténtica festa de música e do baile tradicional. Desde o Concello quixeron destacar a labor que Xiada desenvolve ao longo de todo o ano para conservar e divulgar a música e o baile tradicionais, e lembran que esta cita xa forma parte da programación cultural estable da Pobra. Quería felicitar este traballo da Asociación Cultural Xiada, que gracias a ese traballo que se fai durante todo o ano, danlle valor á nosa cultura, á nosa tradición, un pouco o que mostra. E gracias a ese esforzo, de unha maneira, ademais, totalmente altruista, porque as asociacións culturais do Concello traballan moito e a cambio de nada, gracias a ese traballo de todo o ano, citas como, por exemplo, este encontro, xa teñen na nosa axenda unha data, na nosa axenda cultural. É un encontro que xa se espera, que chega o verán e en xulio xa se espera con ele. Tamén subliñan que o apoio á iniciativa vai máis alá da chega económica, colaborando na organización con medios técnicos, recursos materiais e persoal para garantir o bo desenvolvemento da xornada. Entendemos que hai que apoiar dentro da medida que podemos estas iniciativas. É verdade que temos moitas peticións e non se pode chegar a todas como nos gustaría, pero sí apoialas para que se poda mostrar. Eu creo que o esforzo que se fai desde a administración local, a asociación, tamén as empresas, fan que estes eventos poidan ser posibles. A organización anima a veciñanza e as persoas que visiten a Pobra estes días a participar nunha noite de música, baile e convivencia na que o patrimonio cultural galego será o protagonista.